As túas festas son as nosas festas. En Estrada Televisión queremos anunciar as túas festas. Chámanos 659 93 25 26. As túas festas son as nosas festas. Estrada Televisión, a televisión da Estrada. En tu hogar necesitas sentirte realmente seguro. Reale Hogar. Seguros para la vida real. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. Federópticos Fondevila, temos todo tipo de lentes de contacto, audífonos e gafas de sol graduadas. Contamos cun gabinete completo para a revisión da túa vista. En Federópticos Fondevila atoparás as mellores monturas e gafas de sol de moda. Gafas que rompen moldes, máis orixinais e vanguardistas, as cores máis atrevidas e os deseños máis revolucionarios. Prepárate para verte diferente. Prepárate para que ninguén se quite a vista de enriba. Federópticos Fondevila. Xoiería Azabache, dúas tendas, amplo surtido en reloxería, xoiería, pracería e regalo. Distribuidores oficiais das marcas de reloxo Seiko, Sandoz, Viceroy, Adolfo Domínguez, Caramelo e Radiant. Deseños propios en coral, turquesa, nácar, azabache, cristal e prata. Marcos de regalo. Cerámica Galos. Xoiería Azabache. Ben, nós vamos a comezar hoxe co programa e vamos a facer cunha reportaxe que fixemos pois no mes pasado, que foi a feira do 18 que se celebra en Troáns. Ata ali nos achegamos e pudemos ver pois un pouquiño todo o que ali había en exposición. E agora van a ver vostedes, así que espero que lles gusten e disfruten desta reportaxe. Dentro vídeo.
Hola amigos, ben, pois sabedes, hoxe é sábado e decidimos marchar outra vez por aí de festas non, hoxe máis ben imos de feira, a pesar de que hoxe é día 19, vimos a feira do 18, aquí hasta a zona de Troans. Depois aquí estamos, pois agora aquí atrás, como veredes, estamos vendo, bueno, pois unha zona aquí de xauliñas, ballestas, de todo un pouquiño, non? Pero estamos aquí co dono que nos vai explicar un pouquiño, pois en que consiste todo. Hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Como é o seu nome? O meu nome é José Luis. Bueno, pois José Luis, contenos un pouquiño que é o que está expoñendo aquí hoxe. Bueno, esta é unha recopilación de artes antiguos de caza que naceu un pouco para recopilar as artes de caza antiguas que están na man da sabiduría popular, non? A xente maior que hoxe se van perdendo, aparte de estar prohibidas, vamos, polo artículo 53 da Lei de Caza. O sea, que isto ahora mismo, todo o que estamos vendo aquí, sería solo para expoñer, isto non se pode utilizar en ningún caso. No, solamente se pode con carácter etnográfico, con baixo unha licencia expresa da Xunta, da Consellería de Medio Ambiente. Estas, bueno, estámoslas vendo ahora mismo, estas son artesanalmente feitas por vostede? Sí, son artesanalmente feitas por min, pero son recopilacións de artes que están na man de xente maior e que están en documentos antiguos que foron recopilando por toda España e por parte de Portugal. Vostede cando lle colleu gustillo pois a estas trampillas, por decirlo así de alguna maneira, cando lle colleu gustillo para empezar a fabricalas? Bueno, eu teño que decir que son funcionario da Consellería de Medio Ambiente e sempre me gustou isto. A partir do 2006 foi cando empecé a documentarme, a partir do viaxes de a Doñana, ali foi onde máis empecé a recopilar información con xente que traballou con Félix Rodríguez de la Fuente. Aí foi onde parteu un pouco a miña afición por estas artes, vamos. Poderíamos explicar así algunha das que temos aquí atrás, pois para que tipo de animal sirve cada unha? Sí. Bueno, aquí está enfocado un pouco máis ao silvestrismo, porque as artes, digamos, para grandes cánidos e para grandes carnívoros non se poden traer aquí, unha porque son demasiado agresivas e outra porque ocupan demasiado espacio, está máis ben enfocado ao silvestrismo. Aquí temos, por exemplo, o Pazo do Lourizán. Era unha arte, ou era unha xaula, que é o Pazo de Lourizán, que fora regalado por Montero Ríos ao Coronel Iglesias da Tuxeiriña de Moraña. Estaba nun estado de deterioro grandísimo, tuve que facer todo de novo, e leva unha xaula, que é o palacio en sí, e leva adosada, unha xaula que vemos aquí, que vai adosada, que é a xaula trampa en sí. Vai adosada aquí adiante, enganchada. Isto leva un reclamo, leva un paxaro dentro, aquí dentro, e cando se acercan os outros a intentar comer, pois se cerra atrapando, non? Esta é unha das máis traballosas e máis emblemáticas. Logo temos aquí outra xaula, que é unha xaula de origen árabe. Si, vamos a poñer aquí un pouco de a cámara. Sí. Sabemos que é de origen árabe porque, por documentación que hai na Alhambra, sábese que este mismo sistema de apertura utilizaban os árabes para a apertura de sistema de riego, que é un sistema de trampilla. Aquí o temos, levaba un paxaro aquí dentro, entonces, en canto tocaba aquí este bastidor, se cerraba atrapando. Hai que mencionar que antes de haber muelles e eso se facía con cola de cabalo. Un dato moi curioso era que se facía con cola de cabalo ou de mulo, non valía o da femia, porque os oriños, o sea, a orina, deterioraba o pelo da cola. Entón se facía con pelo de macho, sempre. Os muelles, antes de haber alambre, pois se facían con pelo de cabalo. Logo temos aquí unha trampa tamén moi curiosa, que era moi utilizada en Galicia, aínda que aquí no sur de Galicia non se utilizaba, pois no norte era moi utilizada, que tamén é de procedencia, sabemos que é de procedencia asiática, que é un cepo de ballesta. Utilizábase moito nos galiñeiros para cazar o que é a marta que atacaba os galiñeiros. Vamos ver como funciona. É moi arcaico. Feito en madeira de castaño e con un cepo de buxo. Funciona con unha tracción hacia arriba, tensando, leva un resorte atrás. Eso se poñía nos galiñeiros, se poñía sempre na entrada do galiñeiro por onde entraban as galiñas, que era o brato redondo. Entonces, cando entraba a marta ou a jineta, que eran as presas máis comuns, en canto entraba e tocaban en este resorte, se disparaba e terminaba por partir o cráneo ou o espiñazo.
É un cepo moi arcaico, cepo de ballesta se chama. Era utilizado no norte de Galicia, sobre todo nos Ancares e parte de Lugo. Bueno, non sei se queredes que os siga mostrando algo máis. Sí, por exemplo, temos os típicos que son como os cepos, non? Sí, este é un cepo arabesco, un cepo doble arabesco, de doble muelle. Cepo para coellos e raposo. Vamos a armalo tamén, podemos armar. Este é un cepo que se utilizaba para o raposo e para o coello. Se poñía normalmente para o raposo, se poñía un ovo de galiña, e para o coello se poñía un figopaso, que era o que máis solían poñer, non? Funciona, bueno, vamos a accionalo. En canto pisaba aquí, se cerraba, non? Sabemos que é superagresivo. De feito está prohibido por lei, por convenio de Berna, está totalmente prohibido. O sea, digamos que todos os utensilios que ten aquí, por exemplo, estas trampas e todo, utilizábanse no ámbito doméstico, pois, como decía outro, o das martas... Como defensa para os graneiros, para os galiñeiros e para os rebaños, non? Desde pequenos cepos hasta grandes cepos para o lobo, para alimañas. Iso era todo para alimañas. Vale, pois moitas gracias polo seu tempo e vamos a seguir investigando por aí. Moi ben, por nada. Pois dando outra voltiña máis aquí pola feira do 18, pois nos atopamos con José Manuel Rey, aparte de que xa nos temos atopado con el pois na feira de exposición de antigüedades e cousas curiosas da Estrada. E bueno, vai nos explicar un pouquiño pois que é o que ten aquí hoxe en exposición. Hola, bons días. Hola, buenos días. Bueno, pois coméntanos, porque a mí é curioso, por exemplo, estas radios que tes todas por aquí, que son antigas, e sobre todo xa empezando este instrumento. Que nos dirías de él? Este instrumento ten a súa documentación do ano 23, do ano 1923, que é unha arpa. Que é unha arpa, eso. De que orixe é? E iso sí que non podo saber todo porque claro, de tantos artículos non podo saber todo, que tendrías que ter catálogo de todo, claro. E despois centrándonos un pouco máis, porque o que vemos aquí é que ten moitas radios. Sí, pois é unha cousa que me gustou sempre. Bueno, pois en min mismo teño unha colección para min de 200 radios. Pero bueno, estes son uns cuantos que traio para darlle aquí unha vida. Pois fálenos un pouquiño así xa, empezando, destas radios, que nos podería comentar delas? Pois mire, estas radios están originales, sin tocarlle, funcionando correcto, do ano 56. En sí, trouxen estas porque teñen a frecuencia modulada. Sí, que hai outras máis vellas, pero claro, a xente non vai moito en ese tema porque ao non ter a frecuencia modulada, pois parece que non é o que a ele lle gusta. A radio máis antiga que ten aquí, por exemplo, de que ano estaríamos falando, de que é? No, as máis antiguas aquí, xa lle digo que teñen a frecuencia modulada, son do ano 54, 56 e 60, aí termina a fecha delas. Sí, porque ademais, polo que podemos ver aquí, ten unha ampla exposición, non, do que ven sendo o sector audiovisual, non? Porque ten radios, ten cámaras e incluso máquinas de escribir. Sí, máquinas de fotos do ano 1930, do 40, do 1920, pode haber algo por aí.
uns prismáticos, unhas máquinas de escribir que, bueno, estas non son as máis antiguas que teño porque hoxe non foi o momento de traelas e tal, pero estas son do ano 30, 33 ou van por esa edad. Xa para rematar, José Manuel, de todos os produtos que ten hoxe aquí en exposición, non os que teñan só almacén, senón hoxe aquí en exposición, cal diría que é a joia da corona, o máis apreciado? Bueno, eso tamén depende da xente o aprecio que lle teña. Hai uns relojes aquí do 1800, hai un gramófono tamén do 1940, sí. Xa a nivel, así, incluindo o almacén, de todas as pezas antigas que ten, cal é a máis, de que ano sería a máis bella? Hombre, mira, ahora aquí mismo teño unha peza ahora aquí mismo do 1872, que é un cepillo de madeira, pero bueno, está a fecha aí grabada, bueno, aquí agora en este momento é a máis bella que teño, do 1872. Si, daquela época estaba eu xa case a nacer, Bueno, é iso, porque claro, nas máis antiguas na casa sí que teño do 1800, do 1700 e algo tamén teño, bueno, pero esas son cosas que, bueno, eso eu mismo hai cosas que tendría que darlle unha voltiña ás cosas porque como non estou a isto sempre, pasa que hai cosas que non podo explicarvos o ano correcto do máis antigo. Vale, pois moitas gracias, José Manuel. Vale, moi ben. En Café Boliche cambiámoslo todo, menos a calidade e o bo servizo de sempre. Disfruta con nós das mellores bebidas e tapas, así como dos nosos bocatas. Temos wifi gratis no noso local e dispoñemos dos mellores cafés xeados. Café Boliche, ven a disfrutalo. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. ICNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ICNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño e programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ICNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba.
Xa dos italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Confía as túas vacacións e as túas viaxes a profesionais. En Viaxes Iberia ofrecemos servizo e trato personalizado. Descubre as excepcionais ofertas en cruceiros, costas, balnearios, viaxes para noivos, Disneyland París e todo o que poidas imaginar. E agora, se faz a reserva antes do 31 de maio, consegue fantásticos descontos. Viaxa seguro, viaxa tranquilo. Viaxes Iberia, sempre pendentes de ti. Veñan os grandes e os pequenos, os maiores, os altos, os baixos, os solteiros, os casados, os homes, as mulleres e os de outra condición. Veñan todos a escoitar e ver os que poideren as historias que trae Quima eses 6 dedos, que son eu, vello peregrino que vai camiño de Compostela para purgar os meus moitos pecados. Pecados de pensamento, de palabra, de obra e de omisión. E hoxe estou aquí para contarlles o auténtico crime de Calda, para escarmento de moitos e aprendizaxe de máis. Que hora tedes por aí? A unha 5 da tarde xa. Non teño hora. Xa casi son horas de comer o pulpo. Estamos aquí que digo crime de Calda e ni Dios se altera. Non pasa nada. Non? Moita televisión vedes. Claro. Estamos falando de Caldas que está aí ao lado e non pasa nada. A ver, que lle vou dicir, isto que vos imos contar é unha pantomima do século XVII. O século XVI en Canarias. E por aquel entonces, cando a xente escoitaba a palabra crime, asustábase, berraba, dicía cousas como ¡ah! ¡Oh! Había quen dicía ¡ii! Vale. Ahora non, ahora cando a xente escoita a palabra crime di bótalle outra. Bueno, un pouco así raro. Entonces, imos volver a empezar e vou dicir crime de Caldas e todos nos asustamos, vale? Achéguense, señores, todos a escoitar esta horripilante historia ocurrida tempo atrás non moi lonxe destas terras. O crime de Calda! Bueno, eso xa estuvo mellor. Moito mellor, ali hubo un que dixo aí. Moi ben. Vale, ahora que... Sode rápidos aprendendo o papel, Sí. Era complicado o diálogo que tiñades que facer, Pois agora xa que sabemos isto, ímolo complicar, ímolo facer máis teatral. Sí. Ahora que xa tedes o texto, imos engadir o xesto. É dicir, cando digades a vocal seleccionada por cada un de vos, ou para a maioría e para ti, botades as mans á cabeza. A cabeza de cada un, Empezamos. Veña, maestro, veña. Vamos. Achéguense, señores, todos a escoitar esta horripilante historia ocurrida non hai moito, non moi lonxe destas terras. O crime de Calda! Era oí. Oigan todos os que escoitan unha historia verdadeira. Oigan todos os que escoitan unha historia verdadeira. E acontecida hai 3 anos por moi alonxadas terras. Acontecida hai 3 anos por moi alonxadas terras. Había
costumes malas. Había unha moza de costumes mala. Que por el os homes daban puñaladas. Que por el os homes daban puñaladas. Chamábase carne, pero chamaban de a pulpa. E ela chamábase Carme, pero chamaban a pulpa. E máis de 40 homes morreran pola súa culpa. E máis de 40 homes morreran pola súa culpa. Ainda por enriba, moi condanada. Ainda por enriba, a moi condanada. De roupas menores andaba folgada. De roupas menores andaba folgada. Na feira do 24 arrimouselle un rapaz. Na feira do 24 arrimóuselle un rapaz. Imos Carmela pro monte, teremos la festa en paz. Imos Carmela pro monte, teremos la festa en paz. A rapaza era moi espabilada. A rapaza era moi espabilada. E foise como ozo por ver si o cazaba. E foise como ozo por ver si o cazaba. Por debaixo dun piñeiro puxeronse a xugare. Por debaixo dun piñeiro puxeronse a xogare. Nunca Carme tal fixera, pois en coiros foi quedare. Nunca Carme tal fixera, pois en coiros foi quedare. Por un lado dengue, por outro porciño. Por un lado o dengue, por outro o corciño. Noutra vez o pano e a saia de liño. O pano e a saia de liño, aí a teñen. E o rapaz era atrevido, eso xa está demostrado. E o rapaz era atrevido, iso xa está demostrado, Quixo entrarlle a rapaza polo lado acostumbrado. Quixo entrarlle a rapaza polo lado acostumbrado. Iso non José, é cousa falada. Isto non, José, é cousa falada. Por aí non entras, non sendo casada. Por aí non entras non sendo casada. Xa ve, señora, que isto igual agora que antes, ou casas ou nada. Pero Jorge de mal xenio é por non poder catala. Era Jorge de mal xenio é por non poder catala. Deulle unha volta aos nervios, largoulle unha lavazada. Deulle unha volta aos nervios, largoulle unha lavazada. Coitelo, sen máis miramento. Un coitelo e sen máis miramento. Imos a contar agora que hai tempo. Fin da primeira parte, e ora ven a segunda, que é a máis interesante. Escoiten as señoras todas, casadas, solteiras, viúdas, separadas, soterradas, este consello para cando anden de roupas menores folgadas. O coitelo que levaba deu 40 puñaladas. O coitelo que levaba deu 40 puñaladas. Quedou a Carme máis testa que a erva coaxeada. Morreu a Carme seca sen camisa. Morreu a Carme seca e sen camisa. A xente do pueblo mexaba coa risa. A xente do pueblo mexaba coa risa. Mexade coa risa. Mexade. Chegou a Garda Civil e atopouse coa desfeita. Estaba a Carmen a cacho repartida pola veiga. Estaba Carmen a cacho repartida pola veiga. Por ali unha perna, por a la panceta. Por aquí unha perna, por alá a panceta. No outro lado un brazo e un cacho de teta. O brazo e o cacho de teta, aí o teñen. En Curán, en Sacristán, enterraron outro día. En Curán e Sacristán enterraron outro día. Castigo que Deus te deu e por non levar boa vida. Castigo que Deus lle deu por non levar boa vida. E o rapaz marchouse nun barco pra Habana. E o rapaz marchouse nun barco pra Habana. Morrendo coa risa, rañando a Morrendo coa risa, rañando a pavana. Morrede coa risa. Bravo. Bravo.
Ben, amigos, pois agora estamos aquí con Daniel Tarrío, que é o propietario pois destes animais que ven atrás miña, estes cans todos, que son cans de caza, e nos vai a falar un pouquiño sobre eles. Antes de nada, bons días. Hola, buenos días. Bueno, pois fálanos un pouquiño, estes cans que tendes aquí hoxe exhibindo, para que son? Bueno, a maioría son para jabalí. Son razas xa a propósito para jabalís. Temos azul de Gascuña, leonados, grifóns cruzados con azul, temos podencos, temos varias razas. Por exemplo, unha pregunta que me fago eu, os cans de caza, me imagino que teñen que levar un trato aparte do que ven sendo o can doméstico de toda a vida, non? Home, claro, pois hai que practicalos moito, se eles teñen o nariz xa para caza, pero ademais de ter os nariz hai que practicalos moito, hai que enseñalos moito. Daniel, coméntenos un poquinho, como é o proceso do adestramento dun can de caza? Bueno, o adestramento de can hai que leválo moito ao monte e enseñarlle a caza, pero o que máis é leválo moitísimo ao monte. A día de hoxe, bueno, como me estaba comentando, ten moitísimas razas aquí. Hai razas, por exemplo, que son propias para o conexo, hai razas que son propias para o jabalí. A día de hoxe, no monte, que é o que máis está abundando? O jabalí. O jabalí é o máis forte en Galicia, estáse enchendo de jabalí por todos os lados, porque ademais o jabalí acaba co coello, ca perdiz, e os montes están moi mal tamén para esa caza, xa hai moita maleza, entonces a outra raza de caza non se defende nos montes gallegos. Bueno, xa que estamos dicindo de que agora o jabalí é o que máis abunda tal, que características ten que ter un can de caza para ir ao jabalí? Porque o jabalí é un animal agresivo que ten colmillos, que características ten que ter ese can? Ten que ser un can moi agresivo, de moito nariz, pero agresivo, que non lle teñen medo ao jabalí. E de moito nariz, claro. O jabalí pois vai, o mellor anda 10 ou 20 kilómetros e o can ten que seguilo. Entón ten que ter moito nariz, pero ademais ser agresivo, para que non teña medo. E así, falando de razas, cal é a raza así máis potente, digamos, non? Porque hai moitas razas que valen para o jabalí, pero así, a que mellor se lle dea para o jabalí, que raza é? Bueno, hai dúas razas. Hai unha para o levante que os azules ou o cruce de azul con grifón, e despois para seguilo fuerte a leonado de Bretaña. Esos son os mellores, a mellor raza, para min. Vale, pois moitas gracias. Gracias a vos. Vámonos seguir facendo con algunhas das actividades que houbo nas festas da Estrada. É unha das máis importantes, que é a procesión do San Paio, do patrón das festas. Pois nada, amigos, se vos parece, vémola, esperemos que vos guste dentro do vídeo.
Edelec, Estradense de Electrodomésticos, ofrece a mellor visión para este mundial. Coñezca a última tecnoloxía nas nosas televisións. Edelec, coa garantía de sempre en todo o noso material eléctrico e consumibles. Edelec, Estradense de Electrodomésticos. Mesón A Vila. Un lugar diferente para degustar gran variedade de pratos con especialidade en entrecot de boi, solomillo de porco ibérico, croca, churrasco e pescados frescos, arroz e paella por encargo e unha ampla carta dos mellores viños. Tamén facemos ceas de empresa. Mesón A Vila, o teu mesón.
Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. A decoración é cuestión de profesionais. Na Estrada contamos cun servizo profesional no mundo da decoración. Decoracións París. Experiencia e garantía para un traballo a súa medida. Decoracións París conta con 2 centros na Estrada. Visítenos en compromiso. Decoracións París. Con pequeños gestos, con amabilidade e simpatía, podemos mellorar o noso. O turismo é progreso para Galicia. Presume de Galicia. Xoallería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoallería Fondevila somos especialistas. Xoallería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoallería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, a Estrada. Ben, agora vamos a comezar co programa e vamos facendo, pois vamos facer con un invitado que xa traemos moitas veces porque o traemos moitas veces porque non para de traballar. Ele é San Carlos Castro e bueno, é que este amigo non sei que fai, pero está todos os fines de semana traballándonos aquí. Hola San Carlos, boas tardes. Hola, boas tardes, Anxo. Bueno, fai pouco tivémoste co tenis, anteriormente tivémoste con outras actividades, agora temoste co Diverdesa. A ver, coméntanos, que é isto do Diverdesa? Bueno, pois mira, desde o Concello, desde a Asociación A Cambadela, pois consideramos que poñer de manifesto toda a oferta deportiva que hai na Estrada, que é moi amplia, pois era un momento de darlle unha oportunidade. Evidentemente a toda non vai ser posible nesta ocasión, pero sí, desde logo, a unha grande maioría, dado que o entorno que a praia fluvial pois é irrepetible, non? Temos tido, como temos falado en outras ocasións, nas festas da Estrada, pois participación deportiva de diversos índoles, promoción de, a parte de moitos clubs, pero o que é na zona do río, da praia fluvial, todo vai por diante xa. Agradecer a colaboración da Sociedade Caza e Pesca Río Ulla, que tivo ben prestarnos estas instalacións para poder organizar, pois, como xe decía, unha concentración deportiva, dous días neste caso, día e medio, sábado máis o domingo, pola mañá, pois, de festa deportiva. Cada quen ali, pois, estruturado en horarios, como ven no programa que se presentou, pois, cada quen pode facer patente o seu deporte, non? Dicir, bueno, pois, temos estes campeóns, vai haber unha megafonía onde se vai anunciar o comenzo de todas as probas, pero, bueno, iránse solapando no tempo, non? Cada cuarto de hora, pois, comenzará unha, pero bueno, a nosa idea é que funcionando así dunha maneira pois estruturada, pois ao largo de día e medio, pois malo sea que nos hayan moitas actividades deportivas. Hai algunhas que evidentemente non son da Estrada, nos queríamos que da Estrada tuveran o máis posible, pero teremos tamén loitas de outras comunidades, como a loita leonesa, a gallofa de Portugal e a loita canaria. É a primeira vez que se xuntan, desde logo, na Estrada. Onte comentabas na roda de prensa que a nivel de Estado xa tamén é das primeiras que se xuntan
tantas e tan variadas loitas. E, bueno, xunto con elas, pois, haberá badminton, haberá baile, haberá, bueno, moitas especialidades deportivas que se poden desenvolver neste entorno. E, ademais, bueno, tamén dicir de que ao estar no entorno da praia fluvial, non, digamos que se veñen estes días de calor como están vindo ata agora, porque hoxe, bueno, se tenemos o día que temos, pero vai ser hoxe, posiblemente mañán un pouquinho a mañán, pero ainda así é todo, independentemente do tempo, temos moitísima calor. E xa polo feito de que este fin de semana que haga calor, o entorno do río, vamos, non ten nada que ver co feito de estar metido no centro dun pobo. Evidentemente. De eso se trata. O contorno vai a ser, ou sea, o entorno da celebración destas actividades vai ser incomparable. E, bueno, a nosa idea é empezar este ano e todos aqueles que participan, evidentemente, xa de que sea mellor ou peor, sabemos que na estrada vai haber máis cousas, pero nós reivindicamos, pois, eso, tamén, a visita ao río, as familias que queiran coñecer, o deporte, a diversión. Desde este punto de vista, sabemos que van a disfrutar, pero a nosa idea é para as seguintes edicións que os propios participantes nesta edición e novos que poden vir, que eles autoxestionen, digamos, o seu espacio, se xestionen e fan a súa propia mostra. Neste caso o Concello estará tamén detrás. Estamos un pouco este ano xa levando a dianteira, pero evidentemente nos o que queremos é que cada club, cada participante, cada especialidade deportiva, pois desenvolva o que queira mostrar. Digamos, non me gusta a palabra, como se fora unha feira de mostras, non, a nivel deporte, a nivel estrada. Bueno, coa mellora de que hai de fora da comunidade máis especialidades, non? Bueno, sí, tamén, ademais, tamén compre decir de que vai haber moitísimas exhibicións deportivas, pero tamén vai haber moitas nas que a xente vai poder participar. Comentaba de Santa en roda de prensa que, bueno, intentouse buscar non as máximas posibles pois para que a xente participara, pero algunhas como é o motocross, por exemplo, unha persoa que nunca coñeu unha moto, pois non vas decir, ou ti non sabes se a coñeu ou non, e se dice así, non lle vas dar unha moto desas na man. Eso témolo en conta, evidentemente vai haber especialidades que son moito máis accesibles para o común, digamos, ou para o aficionado, e outras que teñen un risco un pouco máis elevado, aunque teñen espectacularidade e non perden audiencia, digamos, non? Motocross, o rei de cabalo, hai certas especialidades que sí, hai que ser un pouco máis entendido e ter a garantía de que, bueno, esas persoas pois contactarán ou a súa curiosidade se vexa hasta certo punto colmada na mostra. Despois, se les deciden non tomar o paso, terían que parar co club con monitor de especialidade, non é o momento mellor de facelo, pero sí, a nosa idea é que haxe esa simbiosis, esa conexión entre xente de diferentes deportes, porque a veces pasa, non? Estamos en un deporte moi centrados e temos ao lado xente coñecida que practica outro deporte e non o sabemos, e é o momento mellor de interrelacionar un poquinho, e a parte a estrada como sociedade tamén igual o agradece, non? Sí, bueno, eu vou dicir tamén, bueno, me imagino que nas de loita tamén a xente non vai, pero aí xa non é que a xente non pode, aquí creo que non vai querer participar nas de loita. Non te creas, vamos a ver, aí xa hai unha especialidade que se chama máis ben talleres, non? Que son os encargados, os monitores, nese momento, unha vez que xa fan a súa demostración ou competición, efectivamente, nocións, decir, incluso un monitor de loita pode fazer caer unha persona, se esta persona está disposta a deixarse levar, como quen baila, digamos, non? Unha cousa que non vai ser un gran impacto, non? Entonces, pero que esa toma de contacto máis próxima que falamos antes, con menos risco, sí o pode haber, non? Claro, si digamos que hai xa os monitores, pois... Si, ten máis control da situación, digamos. Claro, pois para iso son os profesionais. Efectivamente. Bueno, ademais de que vai ser un fin de semana cómodo, pois para a xente, sobre todo, non? O sábado, como comezan as actividades, xa non sei se teño ben, pero dende as 10 da mañán que comezades. Ademais, pois a xente que queira quedarse ali para todo, pois creo que ten hasta servicio para comer e todo. Efectivamente, temos un servicio na praia de polvo, bueno, churrasco para variedade, esperamos que a xente se quede ali, siga a tarde, bueno, vai haber hinchables para os nenos, xogos tradicionais para os maiores, bueno, vai haber todo tipo de variedade que a persona que queira, como decía antes, a chegarse a un entorno incomparable como é a praia fluvial, pois vai a poder facelo, e desde logo excusa para volver, pode tela, evidentemente, non? O sea, para volver, para regresar para a estrada, digamos, pero para quedarse ali vai ter máis. Ademais, procurastes, comentaba de Santa en roda de prensa, non, que todas as actividades coincidiran nunha franxa na que non coincidiran varias a vez. Efectivamente, mira, por exemplo, ás 10 da mañán saese cun cross de máis aproximadamente 3 km ou 3 km e medio,
Despois, ás 10:15, este cross igual remata, igual non, pero o máis seguro é que remate nese plazo, e ás 10:15 pois, xa habería na tarima que hai ali montada pois, unha actuación de funky, en canto esta actuación termine pois, haberá unha demostración de canal de obediencia, pero sí, cada cuarto de hora, media hora, cada certa frecuencia pois, empezará unha actividade. Esa actividade poderá continuar e empeza unha nova, digamos que se lle vai dar prioridade a esa nova que empeza. Entonces, en todo momento, o visitante poderá asistir a cal desexe, que cal vai a ser, pois voume chegar aquí, escoita que vai a empezar outra, pois voume chegar a outra. Vai estar un pouco pendiente, vamos ter informado de que é o que empeza, que é o que hai, e todo eso. Sí, ademais hai unha das actividades que a mí resultou un tanto curiosa, non? A ver se non me estou engañando, pero creo que era badminton acuático ou algo así. Badminton praia. Badminton praia, eso. Badminton praia. Sí, eu quedei sorprendido tamén, porque eu, bueno, relativamente pouco tempo que levo xa non no goberno, senón no coñecemento do deporte a nivel municipal. Eu sei que temos grandes campeóns en badminton, non? Pero outro día falando co presidente, bueno, isto xa está vereado, non? Pero interesei un pouco máis e, bueno, iso do badminton playa, non te preocupes que eu son un auténtico dominador en eso. Xa participei, non sei, na zona de Andalucía, quer dicirse que é unha cuestión que o badminton se fai sobre a area, a pluma é de outra maneira, un pouquinho máis pesada, bueno, parece un pouco adaptada xa ao entorno, pero non deixa de ser espectacular como o badminton, e os xogadores, polo visto, parece que sí, como os mesmos. O sea que... Sí, claro, eso é como o noso, bueno, claro, sempre Rafa Nadal, igual terra batida, sí, unha vez que son campeóns, que é o huevo, sí, o que vale, o que non suspende. Efectivamente, eu creo que se trata disso un pouco e para o espectáculo, e quen queira tomar contacto tamén, evidentemente. Pois, bueno, a tarde xa está ben planeada, non? Hinchables para ter os nenos ocupados. Actividades, pois, para practicar un pouquiño de deporte, e, sobre todo, pois, como non, cando sean eses talleres, non dos da loita, por exemplo, porque non rirnos un pouco do veciño, non? Ai, mira como te tumbou, mira como te tumbou. Sempre hai esa ocasión para iso. Despois, bueno, tenes máis actividades, así como, por exemplo, que poderíamos... Mira, aí despois, no apartado de xogos tradicionais, hai chave, hai estornelo, hai diversos xogos onde se pode, tiro a corda, hai varias modalidades, incluso estaban fabricando ali, uns tiros con tirapedras, eu, a verdade que xa hai anos un tiro con un tirapedras, non, pero, bueno, vai estar ali, se alguén quere, vai haber un monitor pendiente deso tamén, e despois, vai haber, como non, na estrada non pode faltar as rutas turísticas de TT, pois tamén van a ter o seu momento de unha saída, teñen xa un recorrido xa planificado, con volta ao mesmo entorno, e, bueno, olvidamos da petanca, que vai haber petanca tamén, que é un deporte que, por exemplo, que nunha localidade de outro concello, pero próxima, como é a Bandeira, hai auténticos campeóns de petanca, entonces, parece ser que vai haber algo deso tamén, e, bueno, despois o tema de loitas, que son as que se van desenvolver sobre a tarima que se montou, que se pode ver espectacularmente todas as modalidades que hai. Bueno, recordámoslo antes tamén, pero decirlo aquí para que os ouvintes o sepan, ouvintes evidentes, evidentemente, que nos poidan ver, pois que vai haber unha recepción por parte do alcalde a 1 da tarde a todas estas persoas que veñen de fora da comunidade galega, pois para que se sintan como na súa casa, non? Claro, van a roupa. Efectivamente, van a hacer un detalliño, vamos a hacer un detalliño con eles, e van a hacer unha visita pola estrada, e que a mesma pois irán a comer e seguiremos pola tarde. Bueno, despois tamén hai algún deporte incluso para os máis pensantes, non? Como é o xadrez. Sí, ese non pode faltar. O xadrez, que, bueno, aquí na estrada xa, mismamente nas festas da estrada, pois incluso tivemos campeonatos de xadrez, non? Sí. Desta ocasión houve un campeonato, efectivamente, houve, bueno, como comentábamos na anterior ocasión, simultáneas na Alameda para aberto a todo a xente do común, digamos, non? Ou aficionados, e despois un campeonato xa máis onde as clasificacións se importan máis, digamos, pero, bueno, sí, eso, a Escola de Xadrez, bueno, subo desde aquí para Fido, que é o que está aí ao frente, sempre disposto a colaborar neste tipo de actividades, creo que encantado tamén, e, bueno, que sepa tamén que o xadrez é un deporte, que, sobre todo os máis novos, a todo o mundo, non? Pero os máis novos lle resulta atractivo porque, bueno, esa autoproba dos límites persoais, eso tamén é interesante, todas aquelas persoas que poden explorarlo ou que se xen capaz de explorarlo, é moi bonito. Agora xa entrando un poquinho en materia no que ven sendo as loitas, por exemplo, non sei se a nivel galego, pero a nivel estradense, dende logo, creo que é a primeira vez que se acerca unha exhibición da gallofa, non? Sí, efectivamente, por eso te comentaba antes que a reunión de diferentes, xa non o número, senón o tan diferentes, loita canaria, gallofa portuguesa, loita leonesa e loita galega,
pois faino único neste caso, a primeira vez. Entonces, pois tamén en Portugal tamén teñen esta modalidade moi recuperada e vamos poder disfrutar de unha demostración que nos vayan a facer. E, bueno, nos encantados de poder contar con esta participación do país veciño de Portugal. Sí, bueno, tamén, sobre todo, decir moito, pois, de agradecerlle, non, por exemplo, aos canarios, non, porque teñen que facer un gran desplazamento, non, porque a loita leonesa de unha maneira ou outra temos aquí ao lado, a portuguesa tamén, pero vamos, dende Canarias... Pois, mira, xa supón que viaxen mañán mesmo van a estar aquí, desde o propio bus xa se van a habilitar unha serie de mecanismos para que estas persoas estean cómodas ao largo do día de mañán, e o día de pasado mañán, bueno, cando empeza o sábado, pois xa poidan estar descansados do seu viaxe, porque claro, é un viaxe que, bueno, queres que non, pois sempre se van a ter que levantar unhas horas para coller os avións, pero, bueno, pretendemos que o venres descansen e os sábados ten pola mañán, pois, para darnos, se non o mellor, polo menos o máis bonito que teñen, non? Despois, eu tamén me pregunto, non, porque nunha fin de semana como esta cargada de actividades, canto tempo leva organizar isto? Bueno, pois mira, desde a súa presentación, desde a primeira vez que falamos de Liberdesa, pois xa pasaron non 2 meses, pero casi, un mes e medio largo. E, bueno, a nosa idea estaba, pois, eso, reunir, poñernos en contacto con máximas especialidades posibles, que fora posible, insisto, practicar ali. Evidentemente o fútbol pode ter a súa presencia, pero vai ser moito máis estático, un stand ou algo así. Eso non, en principio non é o noso motivo. O noso motivo é, pois, que sexa algo máis interactivo, non? Que a sociedade poida, os seus asistentes poidan contactar máis coa especialidade. Evidentemente non hai ningún desprecio para outras especialidades, pero vimos que hai algunhas que é máis complexo, pero ainda así o entorno da praia pois permite, como se ve, moitas especialidades. E, bueno, xa te digo, empezamos hai 2 meses coa idea, presentouse, nos vimos moi ben, ainda participación, a acollida é grande, e agora só falta, bueno, pues que a xente se asista, o sea, se chegue a coñecer un pouco máis de cerca. Sí, bueno, tamén ao principio do programa comentabas de que procurastes non traer pois máis actividades daqui propias, pero bueno, que decidistes tamén metelas de fora. Dende logo, pois eu penso que é unha boa atitude, non? Porque está claro que temos que levar a cabo as nosas, pero eu penso que é importante coñecelas de fora tamén, non? Eso tamén é importante, evidentemente, porque, bueno, aquí na Estrada, como decía, pois hai unha oferta deportiva, bueno, afortunadamente, gracias a quen está traballando detrás de cada club, de cada entidad, pois moi importante, pero convén conocer novas cousas, convén pois abrirse a novas expectativas, porque eso estamos facendo en máis sitios, quer dizer que é unha cuestión que nos resulta, pois, é para estar orgullosos de facelo. Si, ben certo, é o que se soe dicir, nunca te deitarás en aprender unha cousa nova. Depois, bueno, xa para ir rematando algo, pois tamén moi importante que tragan aí os espectadores, estas actividades teñen algún tipo de custo? No, por suposto, no, ao contrario, nós o que queremos é que sea accesible a participación, desde logo a entrada gratuita, é o que achegarse a cada especialidade, só faltaría, vamos, que unha das condicións que puxemos xa é que sea unha demostración, todo o mundo entendeu, evidentemente, como non podía ser de outro xeito. Bueno, outra cousa é a comida, e isto, evidentemente, efectivamente, conta de cada quen, pero que a mostra que se vai fazer ali, ou as demostracións diversas, eso vai a ser. Convén estar pendiente precisamente para ordenar, porque ao mellor eles non van a estar todo o día, digamos, nin correndo, nin facendo funk, entonces están un pouco pendientes do programa, porque aí é un momento que poden acceder a velo e a contactar a mellor que as persoas que están interesadas. Entonces, despois do resto, pois sí, totalmente gratuito. O sea que, vamos, está aberto para todo o mundo, completamente gratuito. Así que, xa saben, amigos, esta fin de semana, pois van ter aquí, vamos, si se aburren é porque queren, Quería ter tamén unha mención especial para a COE, a Asociación de Comerciantes da Estrada. Como comentábamos, pois isto non se pode facer sin caixa de colaboración. En principio, a Asociación de Comerciantes e Riullo foron os mellores colaboradores que topamos, os organizadores, neste caso Cambadela e máis o Concello, e, bueno, esperamos que o ano que ven, como decía antes, se isto sigue, eu espero que sí, que o entorno vai a ser repetible, se o este ano será o ano que ven, pois que se apunte máis xente a botar unha man, e despois será máis fácil incluso que as cousas xurdan elas solas, evidentemente. Bueno, Xan Carlos, xa para rematar, recórdanos días e horas. Moi ben, pois mira, este fin de semana, días 10 e 11, sábado e domingo, a partir das 10 da mañán, o sábado, e o domingo pola mañán tamén, a partir das 10, pois vai haber deporte para todos, posibilidade de contactar, de ver a veciños, de ver a amigos,
que decías ti antes, o mellor nun entorno incluso pois moi afable, non? Incluso de diversión, que é do que se trata, non? E iso, esperamos ver a todos os estradenses o máis posible ali. Bueno, pois nós tamén esperemos que todos os estradenses se acerquen hasta ali para divertirse con todos os nosos. Moitas gracias, San Carlos, e que todo vaya ben este fin de semana. Moi ben, gracias. Ben, amigos, agora nos imos uns minutiños a publicidade e enseguida estamos de novo con vos. Coñeces o novo Eureka? Cervexería Eureka, agora, ademais das racións, tapas, xeados e granizados de sempre, ampliamos con un salón de billares. Para que disfrutes sen moverte da estrada, Cervexería Eureka, sempre ao teu servizo. Márcalle un gol aos prezos en Ramos e Mariño. Vive o Mundial coa calidade de Ramos e Mariño. En Ramos e Mariño temos servizo técnico propio. Ramos e Mariño, márcalle un gol aos prezos. Ramos e Mariño, coa calidade Vilar na estrada. Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Ven al mundo audiovisual con Ruta de Comunicaciones. Profesionalidad, estilo. Ruta de Comunicaciones. Producciones audiovisuales. Diseño y publicidad. Vídeos industriales. Spots publicitarios. Imagen corporativa. Diseño y publicidad. Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. Clínica Dental Cuntis. Descubre un nuevo concepto en salud dental. Profesionales cualificados y las más avanzadas tecnologías nos permiten solucionar cualquier tratamiento relacionado con la salud y estética bucodental. Utilizamos materiales de última generación y todo el instrumental se somete al más estricto circuito de esterilización. La Clínica Dental Cuntis, de la doctora Pura Rodríguez, es la primera clínica dental en la provincia de Pontevedra y segunda de Galicia en obtener la certificación de calidad ISO 9001. Clínica Dental Cuntis. Diseñamos tu sonrisa. E agora pois vamos a falar das actividades propias xa do domingo, e con el, para falarnos delas, temos connosco a don José Antonio Ortigueira, párroco da Igrexa aquí da Estrada, da parroquia, parroquia da Estrada non, do povo da Estrada, que parroquias temos moitas, pero esta Estrada non é unha parroquia, digamos. Pois nos vai a falar un poquinho pois destas actividades que vamos ter o fin de semana, que é a procesión que temos a primeira xa San Cristóbal, non? Si, normalmente o día de San Cristóbal é o sábado, día 10, pero como este ano coincide co Ano Santo, os transportistas parece que ese día teñen unha gran movida en Santiago coa peregrinación e decidiron facelo aquí na parroquia o domingo seguinte, o día 11. Ten as súas dificultades porque coincide co San Benito de Matalobos e de algún outro sitio, pero sobre todo de Matalobos. Entonces, pois habrá que compaxinar esas dúas, digamos, peculiaridades ou actividades religiosas. En relación con San Cristóbal, pois decir que aquí na parroquia había xa unha certa tradición. O outro día pois aparecía publicado como un grupo de persoas, automobilistas e taxistas, fai anos pois adquiriu unha imaxe que agora está no templo parroquial,
e desde fai uns anos estaba isto un pouquiño parado, pero este ano decidironse un grupo de transportistas tamén poñer en marcha pois o que é esta procesión e esta celebración. De tal maneira que o domingo, ás 12:30, na parroquia da Estrada, pois teremos a celebración solene en honor de San Cristóbal, e logo, pois, os coches sairán en procesión por toda a vila, recorrendo a calle principal, e aquí á altura da farola terá lugar a bendición dos coches. Teño que decir en relación con esta celebración que será o director do programa Ecos da Iglesia da COPE de Santiago o que presidirá a celebración, don Andrés Trinquete, e estará con él axudándolle de diácono don Orlando, que foi na súa época de seminarista, un seminarista venezolano, estuvo aquí axudando na parroquia da Estrada, colaborando con don Nicolás, colaborando conmigo, pero que agora xa chegou a esa primeira ordenación que é de diácono e vai a vir tamén para colaborar na celebración. Supoño que serán eles os que metan no camión e irán armados de isopo para bendecir os coches, e bendecir os camións, e bendecir a todos os viaxeiros que por ali pasen. E despois teremos tamén na parroquia de Matalobos a celebración do San Benito, que non é o patrón da parroquia, que o patrón da parroquia é Santa Valla, conocida pola Festa dos Callos que nos últimos anos están facendo, pero a patrona é Santa Valla. Pero ali nesta parroquia, debido aos seus antecedentes monásticos, sempre se tuvo moita estima a San Benito, e se considera como un pequeno santuario do San Benito, non? De tal maneira que ás 9 da mañá empezarán as misas a todas as horas e ás 12 a 1 teremos a misa solene, o sea que tan pronto acabar o San Cristóbal hai que salir correndo para lá para a misa solene en honor de San Benito. Despois de cada misa, como cousa así tradicional, hai a puxa dos polos do santo e ao mesmo tempo, pois, bueno, acabada a misa principal, pois xa ven a sesión vermú, xa no campo da festa, pois hai unhas distintas actividades, aínda que a festa, digamos, de orquestas e demais é o sábado pola noite, porque sempre coincide mellor, senón o domingo xa a xente o lunes ten que ir para traballar, entón xa non é o mismo, claro. Isto sería así un pouco as dúas cousas que de cara ao fin de semana pois temos aquí no pobo da Estrada e máis na parroquia de San Benito. Ben, en Matalobos, que me fixo curiosidade antes cando dixo non o de que vai haber o San Benito en máis lugares, pero sobre todo en Matalobos. Home, digamos que o San Benito en Galicia celebrase moito, non podemos olvidar que os monxes beneditinos foron os que evangelizaron Galicia por segunda vez, cando o Imperio Romano cae, os povos bárbaros asolan a cultura e a civilización romana, e van a ser os beneditinos que, partindo de Cluny en Francia, pois empezan a evangelizar. Evangelizar significaba facer de todo, enseñar a lengua, enseñar a roturar os campos, enseñar a civilizar, en definitiva. Entonces, pois, en Galicia hai moitos sitios que teñen santuario beneditino, parroquias de San Benito, e incluso hai unha certa rivalidade entre santuarios, non? Que non recorda a canción de non vayas ao San Benitiño, non vayas ao de Paredes, ven ao de Lérez, non? É dicir, hai unha certa rivalidade. Incluso recordo que fai anos, no cartel do San Benito, Piño da Taberna, pois tocaba el ser cofrade e modificou a estrofa esa, non vayas ao de Lérez, ven ao de Matalobos, non? Cada un pouco, pois barre pa así, non? Precisamente a parroquia de Santa Valla é unha parroquia que estaba enmarcada no ámbito tamén dos beneditinos, vese moi ben polas devocións outras que hai, a Virxen do Rosario, San Antonio, están moi vinculados, que tamén están moi presentes nesta zona, que son devocións beneditinas, non? Por esa razón, pois en Santa Valla celebrase casi como festa principal. O sea, que é casi como a festa xa principal, e despois, bueno, tamén está a Santa... Sí, Vaya que xa, como ben decías antes, a popular xa coñecida da tradicional festa dos callos aquí en a Estrada. Sí. Sí, bueno, todo este tipo de cousas axudan a dous aspectos fundamentais, non? Por unha parte, o encontro entre a xente, as persoas das distintas comunidades, das distintas parroquias, das familias, que eso sempre é algo moi bo, non? A veces dá a impresión de que para facer unha festa hai que facer unha festa de gastar moitos cartos para tal. E o que é importante, máis que nada, é a convivencia. Entonces, estas festas favorecen a convivencia entre as persoas e máis favorecen tamén esa dimensión religiosa, non? Non podemos olvidar que se San Cristóbal é o intercesor, o protector, pois, dos camioneiros, dos taxistas, de todos os que andamos no coche a diario, e moitas veces vemos por que pelos nos salvamos de ter de vez en cando algún lío,
pois encomendarnos a San Benito para todos aqueles males de pel, a xente vai polas verrugas, colle o aceite do santo para botarlles, tal. Eu sempre digo, cando me preguntan de que é intercesora, digo medicina general, non? É dicir, vale un pouco para todo, é abogoso de todo, e de feito, pois precisamente, normalmente os santos que teñen a súa abogacía particular, por decirlo de alguma maneira, a relevancia do santo pois influe moito na intercesión e na protección. San Benito xa consideramos como un dos grandes santos da historia da Iglesia, un dos grandes incluso xenios a nivel humano da historia da Iglesia, e como non pode ser de outra maneira, pois ten que estar moi achegado a Deus, non? Co cal, pois todo o que lle pidamos ha de axudarnos nesa tarea. Pois ben, agora xa conhecemos pois, ao San Benitinho un pouquiño máis, e agora vamos a conocer un pouquiño máis a San Cristóbal, porque, como lle dicía antes, porque é ele o que protege os coches, e non foi outro. Sí, pois, bueno, é obvio que na tradición da Iglesia, os santos sempre se lles foi vinculando unha protección, un amparo especial en relación con cousas moi determinadas que teñen que ver ou ben ca súa vida ou ben cas cousas que fixeron. De San Cristóbal sabemos, dinos un pouco a tradición, como cumplindo unha promesa, el que era un home moi corpulento, se tuviéramos que levar o santo que hai na iglesia ao lombo sabríamoslo ben, porque pesa bastante, pois el que era un home moi corpulento pois dedicábase a vadear nun río os peregrinos que pasaban por ese lugar, non? Collíos a hombros ou collíos a espalda e axudábos a cruzar, a vadear o río. Tal é a tradición que conta que chegoulle un neno e el tamén se ofreceu a vadealo, pero cando puxo sobre os seus ombros aquel neno pesaba demais, non? Cando acabou de cruzar o río, pois o neno reveleouselle como o noso Señor Jesucristo, que lle agradecía precisamente aquela tarea que estaba facendo de axudar na caridade desta maneira a cruzar aquel río. A realidade histórica dinos que morreu un mártir nunha das primeiras destas épocas de persecución na Iglesia ao longo do século III, e precisamente a Iglesia celebrou como un mártir, non? Como un testigo da fe que dou testemunha da súa fe en Cristo precisamente coa entrega da súa vida. A tradición máis popular pois fixo o patrón dos viaxeiros, dos camiñantes, e avanzando no tempo e avanzando os medios de comunicación, pois de todo relacionado cos transportes, os vehículos, etc. O sea que estamos falando de que estas dos procesións que temos para este fin de semana pois que son de grande importancia, non? Home, son de moita relevancia popular e tamén de relevancia social cristiá, por decirlo de alguma maneira, non? Relevancia popular porque evidentemente todos na nosa vida hoxe prácticamente pois o que non conduce ou anda con coche ou anda en coche. Entonces, pois ter unha protección, ter a man de Deus achegada a un, pois sempre é cousa boa. E por outra parte, pois recordar a San Benito, pois en certo modo tamén nos fai recordar a orixe da nosa fe e a orixe da fe nos nosos povos de Galicia, non? Ainda que, como sabemos, pola tradición xacobea é moi anterior. Despois, bueno, comentábanos que ademais creo que teño entendido non de que vai haber moitísima participación no sentido de coches, motos, de todo tipo de transporte que vai haber. Pois digamos que a parte logística de vehículos e demais actividades leva pois este grupo de transportistas de BEA e de algúns outros sitios que se uniron este ano para leválo a cabo, non? Teño que decir que así como fai anos cando empezou pois a celebrarse o San Cristóbal, pois tuvo anos de xeito moita forza e moita presencia, xa levaba uns anos moi apagado. De feito, pois aínda que litúrgicamente o seguíamos celebrando, e sigue celebrando a novena todos os anos a comenzos de xullo, e sigue celebrando a festa solenne na parroquia en torno a San Cristóbal, socialmente estaba moi mermado. De feito, non había prácticamente nada. Eu recordo cando cheguei a esta parroquia que incluso, pois, por exemplo, o defunto don Nicolás salía ali á plaza da iglesia co isopo de bendecir, e o coche que pasaba ele botaba fora do santo ou non fora do santo. El decía bendiciones de facer mal, e entonces el repartía ali na plaza da iglesia, repartía bendicións para todos, non? Este ano, pois, animáronse a facelo, para min que teñen moitísimo mérito, porque no medio de todas estas circunstancias de crise, de dificultade que teñen as empresas, pois, bueno, facer unha celebración festiva, pois, tamén está ben. Sei que, polo que comentan, que esperan máis de 500.000 de persoas, non? Unha gran cantidad de vehículos de todo tipo, e incluso tanto é así, como a resposta foi tan positiva, polo que chegaron a comentar, pois xa non só fan unha comida fraterna que van a celebrar no frontón alá abaixo, po cal pois é que dispuxeron a disposición entradas para participar nesa comida. Non sei se todavía siguen á venta, pero penso que por lo menos hasta o sábado pois terán marxen
que hasta o sábado pues, de adquirilas, non? Pero ao mesmo tempo, pues ahora sei que van a incluso enseñar novos vehículos, novos camións, van a facer concursos, van a facer pues 5.000 historias para celebrar ese día, non? Claro, pois así me gusta que haiga participación da xente. Pois moitas gracias, José Antonio. Pois nada. Xa para rematar, poderíamos recordar outra vez os horarios? Pois, en canto á celebración de San Cristóbal, teremos a misa solene na iglesia parroquial ás 12:30 e a continuación xa de seguido, pois irá o santo encabezar a procesión de camións e de vehículos e a altura da farola terá lugar a bendición dos vehículos. En relación co San Benito de Matalobos, empezaremos ás 9 da mañán o horario de misas, 9, 10, 11, 12, e a 1 a misa solene. Despois de cada misa, pois habrá a típica subasta de polos, e logo, pois, sesión vermú no campo da festa, e, bueno, ante todo, un encontro dos veciños e de todos aqueles que, con devoción a San Benito, se queiran achegar a Santa Baia. Pois, moitas gracias, José Antonio. Pois gracias a vos unha vez máis. As túas festas son as nosas festas. En Estrada Televisión queremos anunciar as túas festas. Chámanos 659 93 25 26. As túas festas son as nosas festas. Estrada Televisión, a televisión da Estrada. En tu hogar necesitas sentirte realmente seguro. Reale Hogar. Seguros para la vida real. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes a brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. Federópticos Fondevila, temos todo tipo de lentes de contacto, audífonos e gafas de sol graduadas. Contamos cun gabinete completo para a revisión da túa vista. En Federópticos Fondevila atoparás as mellores monturas e gafas de sol de moda. Gafas que rompen moldes, máis orixinais e vanguardistas, as cores máis atrevidas e os deseños máis revolucionarios. Prepárate para verte diferente. Prepárate para que ninguén se quite a vista de enriba. Federópticos Fondevila. Xoiería Azabache, dúas tendas, amplo surtido en reloxería, xoiería, pracería e regalo. Distribuidores oficiais das marcas de reloxo Seiko, Sandoz, Viceroy, Adolfo Domínguez, Caramelo e Radiant. Deseños propios en coral, turquesa, nácar, azabache, cristal e prata. Marcos de regalo. Cerámica Galos. Xoiería Azabache.